Xilografía da memoria. Gravei as lembranzas no vinilo dos meus aneis. Do bosque parte unha parte da nosa vida que se reflicte nas súas vertentes Económica, social e ambiental. Na vertente económica temos todas aquelas cousas que utilizamos a cotío e que nos proporcionan as árbores do bosque, o noso futbolín, o revestimento da biblioteca, as mesas, etc. Na vertente social están as formas coas que nós nos relacionamos e interactuamos coa natureza e cos bosques da nosa contorna. Recollemos cogomelos, facemos percorridos culturais, deportivos, artísticos e mesmo os utilizamos como espazo de xogos. Os montes, ademais de producir madeira, producen pasto, resina, cortizas, leña, biocombustible. Todos estes produtos xeran beneficios para as persoas, emprego e benestar social, así como novas formas de lecer relacionadas coa natureza. E nós, que estamos a facer? Cos nosos actos poñemos cor á paisaxe, poñemos cor ao mundo.